Ola, son Nerea Hortas e o pasado 6 de decembro recibín un premio por facer un vídeo sobre o artigo 47 da Constitución Española. Todo surxiu na clase de proxecto competencial, que temos unha profesora que nos concursos que se interesa nos conta e nos presenta a eles. Eu decidín que quería falar do artigo 47 porque pareceme moi interesante poder dicir o que opina a clase e eu mesma da situación actual, como mencionei no vídeo, e das demais cousas. Traballei bastante porque tiven que ler o artigo e pensar como enfocar as cousas, xa que eu era a única persoa que iba a facelo da clase, e tamén para dar un pouco de crédito ao que fixemos nas clases de proxecto competencial nesa clase para falar sobre como iba a ser o vídeo, que a profesora díxome, bueno, e se enfocas desta maneira, ese tipo de cousas, porque ao principio eu tiña o vídeo feito dunha maneira demasiado só dicir o que era o artigo, pero pensamos dunha maneira máis creativa e creo que iso foi o que lle deu impulso para poder gañar ese premio que recibín en Ourense. Síntome moi emocionada e lembro cando mo comunicaron que eu estaba nas casas dos meus avós e de repente chama a profesora e dime que gañei o premio. E estaba moi contenta porque o traballo que había feito pois serviu.